Hola meus, como estamos? Bueno, aquí de novo de volta ao cole, porque hoxe hai portas abertas. É unha xornada estendida, longa, pois podemos liscar sobre as 3 da tarde normalmente, pero estes días de portas abertas hai que volver para as 6. Bueno, vai durar unha hora. E non, claro, ninguén dos profes, digo, ninguén quere ir. Sempre algo de ilusión para os cativos, volver, bueno, de noite ao cole, cos pais, estarán como cabras, trepando as paredes. Porque, bueno, nestes días, nos primeiros días do curso, que van adaptándose ao ritmo do curso e tal, moitos dos nenos, os máis novos, pois custañes aguantar a tarde, despois de pasar toda a mañá e logo ir a xantar, pasar o tempo de recreo, volvendo do recreo, xa non teñen forzas para aguantar a tarde. É moi difícil ensinar algo a tarde. Entón, están todos moi cansos, exhaustos, ás 3, a hora de liscar, e logo ter que volver, aínda que unha hora, bueno, están sobre exhaustos. É dicir que super cansos. É curioso que o efecto nun neno de 5 anos ou 6, cando están super exhaustos, teñen forzas para estar como hiperactivos. Bueno, é unha, non sei, paradoxo, paradóxico, algo así. Bueno, curioso. E nada, bueno, que é un portas abertas nos Estados Unidos? Bueno, non podo falar de todos os coles en todos os estados, nin tampouco en todas as comunidades, porque, bueno, acá onde vivo hai, bueno, o condado do estado de Nova York máis grande, o de máis extensión de terra de todo o estado, e hai varios distritos escolares, como decimos. En cada distrito hai un xeito de organizar o evento de portas abertas. No noso cole hai unha cea de espaguetis, unha cea de comer todo o que poida, de espaguetes con salsa de tomate, ensalada e o que sei máis. Pois unha comida barata para preparar para o cole. Bueno, a comida sempre é bo engancho para a xente. Entón, as familias poden vir e cear. Sei que é unha hora moi ceda en comparación con España, pero así somos acá, que temos ese costume de cear. Bueno, o medio, a hora media sería sobre as 6 da tarde para cear. Parece mentira, pero é así. Entón, bueno, sobre todo para as familias con nenos pequenos, porque teñen que ir para a cama cedo. Entón, esa cea comeza ás 4:30, 5 da tarde, por aí. Logo hai unha reunión para os pais dos nenos que precisan ir a unha titoría para a lectura,
hay una reunión para explicar cómo va o proceso, perdón, de todo eso. E logo dende as 6 ata as 7 portas abertas nas aulas. Entón vou, bueno, non correndo, pero vou ao cole para estar listo. Terei que abrir a aula e logo baixar as cadeiras e, bueno, afinar algunhas cousas. De verdade non teño moito que facer, pero non quería chegar cos pais á porta esperando entrar. Entón, e ademais hai que atopar onde aparcar, digo. E bueno, claro que os nenos estarán moi como a cabras, querán, ademais de ensinar a aula particular, porque así é, todos os grados teñen unha aula particular con unha mestra ou mestre, e logo hai tamén outras clases especiais, digamos, como arte, plástica ou plástico, educación física, a biblioteca, a clase de música. Entón, todos esos profes teñen un sitio, os nenos poden ir ou poden levar aos pais a eses sitios para ensinarlles. Bueno, no gimnasio sempre hai algo para, bueno, para facer, para como un, non sei como se di, un curso de obstáculos, non sei, en inglés decimos obstacle course. Bueno, hay como un curso de esos donde hay que chimpar esto, saltar y luego, no sé cómo se dice, tirar por una corda, yo qué sé. Bueno, ya te da esa idea de que hay que moverse y pasar por el curso haciendo varias cosas físicas. Entonces sempre é divertido para os nenos, non queren sair. E sempre é un tema a 7, porque segundo o contrato, porque está no contrato que temos que volver para portas abertas, que vai durar unha hora, porque é unha hora en adición aos horas da xornada do contrato. Entón, hai que bueno, hai unha anotación no contrato diso de que temos que volver, pero só durante esa hora. Entón, todos os profes, mestres, mestras, estamos como listos para liscar a esa hora máxica das 7. Así estaremos esta tarde, seguramente. E logo vou volver a casa e podo cambiarme de roupa, ponerme máis cómodo, tomar unha cervexa e cear, porque na nosa casa damos máis do costume de cear sobre as 7:30, as 8:30, como moito, porque temos que deitarnos cedo porque hai que despertarnos cedo para ir ao traballo. Entón, non podemos coas horas de cear en España ás 10:30 ou máis tarde, porque aí temos que ir pa cama. Bueno, nada, vou falando, parrafeando sobre este tema, a ver se podo colgar este clip a Canle, que teño abandonada, pobre de Canle. Teño moitos reels, pero case nada de clips para Canle. Entón, este clip sí que vou colgar. Nada, chao.